Un dos proxectos máis ambiciosos é a construción dunha glorieta no cruce da Barquiña e o acondicionamento dun treito da travesía ata Noia para acabar cunha zona de concentración de accidentes. O orzamento da actuación, que xa se atopa en fase de adxudicación e podería comezar en agosto, supera o 1.000.000 euros. Máis de 1.150.000 euros e que supón a construción desa glorieta e a renovación das beiras rúas, mellora das condicións de seguridade viaria, estacionamentos e demais nesa travesía de máis de 1 kilómetro que chega dende o cruce da Barquiña ata Alameda, que é a principal vía de entrada a Noia neste momento, tanto dende o corredor Brión-Noia como dende a propia variante e dende a propia localidade de Muros, Outes e demais, co cual confluyen aí un volumen enorme de coches. Tratábase de un tramo de concentración de accidentes que con esta actuación prevista vai a mellorar. Esta obra vense sumar a mellora da Ponte Ceilán, recentemente adxudicada, onde a Xunta destinará 500.000 euros ao reforzo da seguridade e alumeado en toda a vía. Vende a adxudicarse unha actuación que supón un investimento en torno aos 450.000 euros, que vai a supoñer a mellora das condicións de seguridade na mesma, o reforzo das propias brandas de protección, a sustitución de determinadas luminarias tamén nesa ponte, para poñer de unha vez en servicio a iluminación da mesma. Dende que se implantou esa iluminación, pois nunca chegou a estar operativa na súa totalidade. Con estas actuacións previstas, cambio de luminarias para luminarias de baixo consumo, de eficiencia enerxética LED, e ca mellora de seguridade naqueles elementos da baranda que se atopaban danados e sobre todo con risco de desprendemento ou incluso nun determinado momento pois que pudera ocasionar o desprendemento de algún deses elementos de protección. Tamén a rehabilitación da Ponte de Afonso, a piques de concluir, suporá un importante esforzo inversor con 700.000 euros. A Consellería de Infraestructuras acometerá tamén a pavimentación da estrada comarcal entre Ribeira e Noia por Porto do Son, cun importe total de máis de 2.700.000 euros.